Esta mañá tiña lugar a presentación da Simpson 10K, unha das últimas carreiras do calendario oficial de probas da Federación Galega de Atletismo, que se celebrará o vindeiro domingo 17 de decembro. Co paso das edicións, esta será a 12, a cita foi consolidándose como unha das de maior prestixio das que se celebran en Galicia. A Simpson está a altura de outras grandes carreiras da nosa comunidade, así o avala a calidade dos gañadores, como poden ser en edicións anteriores Adrián Ben, Alejandro Fernández, Esther Navarrete, Josi Limbrea, Mehdi Nabagui, que foi o último gañador este ano ainda da carreira pedestre de Santiago. As singularidades da carreira Simpson son de todos conocidas, unha carreira en línea, unha carreira na que apostamos sempre polo atleta popular. É certo que tamén queremos dar importancia traendo atletas de renombre, entonces son toda esa conxunción de atletas de renombre que son admirados por moitos atletas populares, pois fan un conxunto de unha mezcla perfecta para que esta carreira ano a ano sea máis atractiva. Santiago, sexa Ourense, son grandes carreiras en grandes cidades e con unha tradición moi grande, non? Aquí estamos a falar dunha carreira con 12 anos de historia e nun concello de 7.000 habitantes, 10.000 habitantes, que, bueno, que está ben, que é un concello nin moi pequeno nin moi grande, pero que acolle unha carreira das que se denominan grandes, non? Como novidade este ano é a participación do triatleta Pablo da Pena. Tenemos a presencia do atleta internacional, o triatleta internacional Pablo da Pena, que anunciou recentemente que se retiraba do profesionalismo, e, aquí dende a Simpson faremos unha pequena homenaxe pola súa trayectoria deportiva. O ritmo de inscricións a día de hoxe, sen ser o de edicións anteriores, segue a ser alto, superando xa os 800 participantes. Que a proxección das inscricións que é bastante boa, que non está sendo o boom que foron estes últimos anos, pero que estamos mantendo o tipo e que vamos a confiar que a Simpson, que é unha carreira referente a nivel autonómico, que colguemos que pechemos inscricións antes da data. Ademais da carreira en sí, o domingo para as categorías absolutas, o sábado na previa volverá a celebrarse a Feira do Corredor e as probas para escolares e persoas con diversidade funcional. A organización quixo agradecer o apoio e colaboración de numerosas empresas e tamén o equipo de voluntarios, xa que sen a súa axuda sería casi imposible poder celebrala. As inscricións na proba poderán realizarse a través de M-Sports ou da propia web oficial da carreira, www.simpson10k.com.